Buenas tardes. Como decía Manu, imagino que ya antes motivo bastante respeto, porque un portero deixar a portería a cero por primeira vez desde que o coñece a titularía do equipo do partido de Baltasera, pois motivo de satisfacción. Hai motivos de satisfacción tanto para mí como para todo o equipo. É un traballo de equipo, non son meu, así que a última decisión, a última peza clave antes de decidir un gol, sí que é o porteiro, pero é un traballo todo o equipo. Desde o primeiro, desde o punta que iniciou Carrillo, despois Manolo, despois toda a línea defensiva, o medio centros, fixemos moi bo traballo. Creo que nos generaron menos ocasións claras que outros días. E, bueno, un traballo de equipo. Sinto, como porteiro, sinto-me super contento porque a todos nos encanta ter a portería a cero. Hoxe foi o primeiro día, esperemos que se xa máis. Sí, sin duda. Creo que si que ese proceso de maduración, de aprendizaxe, empeza desde un minuto ou un que firmo polo Lugo, co comezo de minutos é outro paso máis, co continuar dos partidos moito máis, ao final desto trátase de xogar, mellorar, si cometes erros, aprender deles e intentar non cometer outros erros que non cometes habitualmente, e o equipo sin duda crece. O equipo, o mensaje que nos dá o míster de ambición, de sin duda non deixar de mellorar día a día, de cometer menos erros e de ter máis acertos sempre. Fran, hoxe na segunda metade tiveches varias ocasións nas que saír da tua portería para agarrar as costas dos teus defensas. É unha cuestión que tites moi clara como portero, tamén unha indicación engadida de Rubén. Todos entramos en un análisis do rival, sabemos que co porteiro deles ten un gran golpeo en largo, sobre todo cando colle un balón dunha xogada como un córner, por exemplo, que temos moita xente involucrada no ataque. Sabemos que os balóns largos eran algo a ter en conta. Cando teña determinación de sair e o fago ben, pois é un aplauso. É un recurso máis que teño personalmente, que é reforzado tanto por Rubén Arce como por o resto do corpo técnico, e é algo sempre a ter en conta como un añadido máis á posición de porteiro. Que tal de ese gol que comezou año, comezou do partido, non sei se foi na cara ou despois? Ben, moi ben, nace do partido, sin máis, unha pelota dividida, estou ni que rechegar, eu creo que chego antes e toca a pelota, pero bueno, igualmente a xogada estaba invalidada por far de xogo, un golpe sin máis, todo ben. Moitas gracias.